3D Printing Mission é un xogo de 54 cartas no que os xogadores compiten por rescatar aos científicos da gran choiva de meteoritos que se achega á Estación Espacial Internacional. En 3D Printing Mission poden xogar entre 2 e 4 xogadores. O xogo inclúe 4 cartas de impresoras 3D. Unha das caras mostra a impresora 3D básica e na cara oposta a súa versión avanzada. Cada carta corresponde a unha tecnoloxía que se identifica cunha cor. As 50 cartas restantes inclúen materiais por unha cara e deseños pola outra. Na cara de materiais e accesorios móstranse dous materiais ou accesorios cuxa cor de fondo depende da súa tecnoloxía e van asociados cun número que representa a cantidade de material. Nas esquinas tamén se inclúen os efectos. Existen materiais básicos e materiais avanzados, que se recoñecen polo seu fondo rayado e unha estrela xunto á cantidade de material. A cara de deseño inclúe na esquina superior o número de puntos que se conseguen ao imprimir o deseño. Baixo a ilustración do deseño indícanse os materiais e os accesorios necesarios, así como as tecnoloxías de impresión compatibles. Existen tamén deseños avanzados reconocibles polo seu fondo rayado e unha estrela xunto á tecnoloxía de impresión. Para comezar a xogar, colócanse as 4 cartas de impresoras 3D sobre a mesa, mostrando a cara de impresora 3D básica en cada unha. A continuación, barállase o mazo, e repártense 4 cartas a cada xogador. Coas cartas restantes do mazo conformas o almacén sobre a mesa. 2 cartas pola cara de deseño á dereita, 2 cartas pola cara de materiais á esquerda e o mazo restante no centro coa cara de materiais cara arriba. Cada xogador escolle un deseño de entre as súas 4 cartas. As outras 3 cartas formarán a súa man. Comezará o xogo aquel que teña o deseño con menor puntuación. Na súa quenda, cada xogador debe facer 2 accións de entre as 5 seguintes. 1. Coller unha carta do almacén. 2. Completar un deseño cos materiais e accesorios necesarios. 3. Imprimir un deseño completo escollendo unha impresora 3D compatible. A impresión alargarase ata a seguinte quenda. 4. Xogar un efecto de entre os 9 efectos dispoñibles. 5. Descartar aquelas cartas que non se queiran ou non se poidan utilizar. O xogo remata cando un xogador alcanza a puntuación requerida. Pódense xogar partidas rápidas a 11 puntos, partidas normais a 13 puntos e partidas longas a 16 puntos. ¡Que gañe o mellor!